Que tal? Unha semana máis volvemos con vostedes para lembrarlles os asuntos que protagonizaron a actualidade informativa dos últimos días en Santiago. Este martes o caso Asunta reaparecía debido a que os abogados de Rosario Porto e Alfonso Basterra pedían a absolución dos mesmos por falta de probas concretas. Pero tamén tiñamos novas máis amables, como a homenaxe a Rosalía de Castro, que cumpría 179 anos, ou a presentación dun premio que nace para recoñecer o traballo dos xornalistas. Imos ver día por día o máis destacado. Comezábamos a semana falando aínda do Río Natura Monbús Obradoiro, que o pasado venres xogaba por primeira vez a Copa do Rei de baloncesto na Coruña. Non tivo sorte fronte ao Baskonia, pero íbase con bo sabor de boca grazas ao gran apoio que, sen dúbida, recibiu da súa xente. E fora do ámbito deportivo, acudíamos á presentación do Premio Revela de Comunicación, unha iniciativa que xorde dende a Fundación Araguanei e que quere premiar o traballo dos xornalistas, animándoos a participar nun concurso no que poderán presentar publicacións que saísen na prensa escrita ou na digital, pezas televisivas ou de radio e incluso reportaxes fotográficas. Os traballos que se presenten a este concurso deben ter como temática os conflitos internacionais. Os xornalistas son unha figura clave á hora de informar, sensibilizar e axudar a sociedade a forxar unha opinión respecto dos distintos acontecementos que rodean o noso día a día. Ca intención de recoñecer o labor dos medios, a Fundación Araguanei pon en marcha o Premio Revela de Comunicación, que distinguirá os mellores traballos xornalísticos sobre conflitos internacionais e riscos potenciais que poida sufrir a humanidade. Calquera persoa poderá votar a través da páxina web do premio. O que obteña máis puntos recibirá 1.000 euros e os primeiros 25 quedarán nas mans dun xurado que elixirá o gañador, o que se lle outorgarán 6.000 euros. Ademais, os 100 primeiros serán recollidos nun libro. Os trabajos vendrán en 3 lenguas ou 4 lenguas, gallego, portugués, pode ser, el español, el inglés y el árabe. O sea, entonces, todos los trabajos a través de un jurado del público en general va a puntuar esos trabajos, que es cuando cualquier público puede entrar, registrarse, entrar y leer y calificar el trabajo que lee, la cual nosotros los 100 mejores calificados o que mejores puntuaciones tienen son los que nosotros vamos a llevar a un libro, y los 25 mejor cualificados de estos o puntuados van a entrar para su puntuación por un jurado, la cual os digo es un jurado que está compuesto, intentaré que esté así, con periodistas de reconocido prestigio de los 5 continentes. O presidente da Fundación Araguanei Puente de Culturas recalcou que os medios de comunicación foron moi maltratados nos últimos anos e por iso con este galardón queren recoñecer a súa importancia social e a vez dar prestixio a Galicia e Santiago. ¿Qué pretendemos de ese premio? Pues el apoyo a la profesión periodística y también al mismo tiempo, como todas las cosas, pues el apoyo a hacer que Galicia, Santiago y la Ciudad de Cultura, por ese orden, sean escaparate a nivel internacional de una iniciativa que nos atañe a todos y nos interesa a todos, seamos periodistas y seamos lectores de prensa. Neste concurso poderá participar calquera traballo publicado nun medio nacional ou internacional entre o 1 de outubro de 2015 e o 30 de setembro do 2016. Todos os formatos son válidos: prensa escrita e digital, pezas de radio ou televisión e ata reportaxes fotográficos. Os gañadores daránse a coñecer a primeira quincena de novembro, nun acto que terá lugar na Cidade da Cultura.
Nisto da Copa, síntome como Obradoiro, é a primeira vez que a vivo e quero deixar grabado o meu percorrido por aquí. Iso se as mans non me tremen moito, que nervios. Non quero nin pensar como estarán os xogadores na pista. O Coliseum, reconvertido en cancha de baloncesto, impresiona, está a tope. Pregúntome como se verá dende alá arriba. Debería ter subido, pero mellor acougar un pouco que o corazón vai a mil. E iso que eu só estou detrás da barreira. Non sei se son excesivamente optimista ou simplemente unha ilusa, pero antes de comezar a Copa, eu cría que o Obradoiro tiña moitas posibilidades de pasar a primeira eliminatoria, e por que non? Isto é como poñerse a ler outro libro no que a historia non vai de xigantes e pequenos, e o Obra estivo á altura. É venres, e se o Obra non pasa, non creo que volva mañá, pero aí está, tal e como eu pensaba, con grandes posibilidades. Empezo a pensar como volverei mañá a Coruña. Estarán pensando mesmo Moncho, ou Fran Grela, ou Chagoyen, en como van volver mañá ao Coliseum, se como participantes ou espectadores. Pero que dis, que van estar pensando iso? Céntrate, muller, que teñen que pensar en gañar o partido. Decidín volver para a final. Noraboa ao Real Madrid. Un pregúntase, pero aquí o importante era estar, participar, gañar, todo menos estar por estar, e iso quedou claro. O importante, en definitiva, era vivilo, e ben vivido queda. Certo, se o sábado Obras tiveran semifinais, houbera ido á Coruña, aínda que fora a pé. E para rematar, quedome con isto, cos grandes miudiños. O martes, o caso Asunta volvía a cobrar protagonismo. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia revisaba a sentenza dictada pola sección 6ª da Audiencia Provincial da Coruña, que condenou a Rosario Porto e Alfonso Basterra a 18 anos de cárcere. Os abogados de ambos pedían a absolución dos pais de Asunta por falta de probas concretas.
E xa no Pazo de Raxoi o Concello presentaba dúas iniciativas. Por unha banda, con motivo do Día Internacional das Mulleres, puñase en marcha a campaña Compostela, Territorio das Mulleres. Trátase dunha iniciativa que ven acompañada de actividades dirixidas a facer de Santiago unha cidade máis inclusiva e igualitaria. Por outro lado, tamén se presentaba dende os centros socioculturais o programa Imos de Excursión, que leva xa 15 anos funcionando con gran éxito. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia revisa hoxe a sentenza dictada pola sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña con sede en Santiago, que condenou a 18 anos de prisión a Rosario Porto e a outros tantos ao seu exmarido Alfonso Basterra. Os dous foron declarados culpables da morte da súa filla adoptiva Xunta Basterra. Os dous abogados defensores recurriron ao fallo polo que hoxe piden a absolución dos pais da pequena por falta de probas concretas. Hai que recordar que a sentenza de conformidade co veredicto de culpabilidade emitido polo xurado popular o 12 de novembro considerou probado que os acusados acordaron suministrar repetidamente á súa filla un medicamento con lorazepam, alo menos 3 meses antes do seu falecemento. É o mesmo fármaco, segundo o tribunal, que lle deron á menor o día da súa morte antes de asfixiala na casa familiar do veciño concello de Teo. A acusación popular, a Asociación Clara Campo Amor, non ve motivo real para revocar a sentenza, mentres que a Fiscalía cree que se trata dun veredicto moi ben fundamentado. No extremo contrario, o abogado de Rosario Porto, Gutiérrez Aranguren, volveu facer fincapé en que a nai de Asunta foi condenada só en base a especulacións. Tampouco considera que haxa nada probado a defensa de Alfonso Basterra. O Concello quere ampliar a celebración do Día Internacional da Muller o vindeiro 8 de marzo e farao cunha proposta que vai máis aló do propio día. A iniciativa Compostela Territorio das Mulleres ten como obxectivo construir unha cidade máis inclusiva e igualitaria, unha cidade pensada para as mulleres. É por iso que a primeira das accións será crear un mapa feminista. Impulsar a creación da marca Compostela Territorio das Mulleres e vai servir para crear un mapa que vai a servir por unha banda para poñer en valor todos aqueles lugares e espacios que reflicten de maneira específica a historia ou a memoria histórica das mulleres en Compostela e, por outra banda, tamén para promover aos axentes sociais e económicos que fan unha aposta na cidade por a igualdade de oportunidades entre mulleres e homes. Uns días antes do 8 de marzo, o 5, a Sala Capitol acollerá o espectáculo Galadas, dirixido por Mercedes Peón, e no que se conxugarán música, literatura e performance. Tamén no eido cultural, o Concello quere implicar a librarías e bibliotecas coa acción literarias na que pedirán darlle visibilidade ás escritoras nos seus escaparates. Interpela ou está relacionada co sector, en este caso, das librerías e das editoriais da cidade. Se trata dunha actividade na que lle propoñemos ás propias editoras e ás librerías que nos seus escaparates e nas súas páxinas web, nas súas zonas visibles, sexan en internet ou materialmente nos seus locais, visibilicen e difundan todas aquelas obras escritas por mulleres. Literatura, poesía, filosofía, pensamento, ciencias sociais, artes, todas elas. Doutra banda, Encarna Otero realizará 2 roteiros polas fontes e lavadoiros da cidade, lugares onde tradicionalmente se xuntaban as mulleres. Ademais, organizarase nos centros socioculturais de Enfesta, Marrozos e Villestro un obradoiro sobre o empoderamento da muller no rural. Por último, recuperarase o premio Xoana Torres, suspendido en 2012, e no que se incluirá unha nova categoría de creación audiovisual. Imos de Excursión naceu hai 15 anos co propósito de facilitarlle aos composteláns a posibilidade de visitar o noso patrimonio histórico, cultural e natural, así como achegalos a outros puntos de España ou Portugal. O éxito acadado fai que unha vez máis o programa arrinque con novos destinos que queren cubrir as demandas de edicións anteriores. En total serán 14 viaxes diferentes, que este ano contarán cun maior apoio orzamentario por parte do Concello, sobre todo para impulsar as excursións dun día. En total ofertamos 14 destinos, 9 son viaxes de varios días e 5 excursións dun día que este ano terán un maior apoio orzamentario.
Os destinos nos que afondaremos máis adiante permitiránnos redescubrir o patrimonio natural e cultural de Galicia e de outros puntos do Estado como Cataluña, Andalucía, Castela e tamén de Portugal. Este ano as grandes novidades serán as excursións a Cádiz en maio e a Barcelona en outubro, pero tamén se volven repetir destinos que tiveron gran afluencia en edicións anteriores, como é o caso do Algarve en Portugal. Intentamos neste programa de 2016 manter aquelas excursións que o ano pasado tiveron bastante éxito, por exemplo, a do Algarve, como facémolo en temporada alta, é un recorrido, é un destino que é moi solicitado, polo tanto non só polos nosos usuarios, sino polo resto do Estado español e polo resto de Europa, e é moi difícil atopar unha rede hoteleira que poda albergar a 100 e pico persoas que solemos levarnos desde Compostela. Entón, por circunstancias programáticas da propia axencia que colabora con nós, máis das circunstancias de tempo, temos que volver a repetir porque quedou moitísima xente fora. En total hai arredor de 1000 prazas. A inscripción farase persoalmente nos centros socioculturais a partir do vindeiro 3 de marzo. Os prezos das excursións dun só día non superarán os 25 euros, mentres que as de varios días terán diferentes prezos dependendo do destino. A primeira parada será o País Vasco. O mércores celebrábamos que Rosalía de Castro cumpriría 179 anos. A poetisa é unha figura clave do rexurdimento galego e por iso en Santiago se lle rendía unha homenaxe diante da estatua que a escritora posúe na Alameda. Ata ali acudiron o Conselleiro de Cultura, o Goberno local e os alumnos do Instituto Rosalía. Tamén o mércores, con motivo do Día Internacional das Enfermidades Raras, a Asociación Anas Babi anunciaba a cea benéfica que organizará co fin de sensibilizar e promover a investigación sobre estas enfermidades que cada día afectan a máis persoas. E xa no Concello, Concha Fernández visitaba as distintas dependencias que Cáritas Interparroquial ten en Santiago. Dunha figura emblemática a outra, a estatua das Dúas Marías na entrada da Alameda de Santiago foi o punto de encontro dos representantes da Corporación Municipal co alcalde á cabeza, co Conselleiro de Cultura e co presidente da Fundación Rosalía de Castro. O camiño acompañados polos gaiteiros de Carapaus tiña un destino moi concreto, a estatua de Rosalía de Castro. Hoxe hai 179 anos que nacía a poetisa, unha muller que resultaría clave na cultura galega, como así o quixeron destacar as autoridades nos seus discursos. Román Rodríguez, conselleiro de Cultura, falou de Rosalía como unha nai. E recoñecemos en Rosalía a unha nai. Rosalía é a nai das letras galegas, é a nai da cultura galega. E todos recoñecemos a trascendencia de Rosalía, e a recoñecemos pola súa obra, e tamén polo seu pensamento transformador, en unha dobre faceta. Primeiro, como muller, Rosalía puido ter unha vida fácil, acomodada, pero tamén como, e en segundo lugar, como persoa comprometida ca lingua e coa cultura do noso país. E así como nai, o conselleiro afirmaba que Rosalía se sentiría moi orgullosa hoxe en día porque o galego se utilice libremente como lingua de comunicación en Galicia. Aínda así, o alcalde aproveitou a homenaxe á poetisa para reivindicar o uso do idioma, xa que o futuro non parece demasiado alentador. Martiño Noriega destacou a Rosalía non só como figura importante da nosa cultura, senón tamén como muller. E para proxectala no futuro como referente máis necesario ca nunca, como referente de xénero, como muller libre, liberta, comprometida, cun país, cun momento, cun espazo, e como persoa comprometida tamén co idioma. Según os estudios dos expertos, dentro de 30 anos, tan só un de cada 4 homes e mulleres do país falarán en galego. Según os estudios de expertos, o 75% dos nenos e nenas menores de 15 anos empregan o castelán como lingua habitual. Na homenaxe na que participaron alumnos do Instituto Rosalía de Castro lendo algúns poemas, non faltou a ofrenda floral e o himno galego O son das gaitas.
Cáritas Interparroquial foi a asociación elixida por Concha Fernández para iniciar unha ronda de visitas aos colectivos asistenciais da cidade tras seren recibidos no Concello no primeiro semestre do mandato. A concelleira de Políticas Sociais puido coñecer de primeira mano o traballo que realiza a entidade cas persoas en risco de exclusión, cubrindo as súas necesidades básicas. É precisamente este labor no que o Concello colabora. Cáritas agarda que o sigan a facer. Temos un ingresos para esta atención primaria. Sabemos que despois temos outros programas de sinteito, cativos, aveiro de familias monoparentais e tal. Pois temos uns ingresos de 242.000 euros, foi o resultado do ano pasado, 242.000 euros. 100 deles, como mencionamos, pois son do Concello, por lo tanto, un 41% da achega pois ven do Concello de Santiago. Outra das iniciativas importantes que ten en marcha Cáritas é o programa Aveiro, no que acollen a familias monoparentais nun piso cedido polo Concello. O acordo remata no verán e Concha Fernández comprometeuse a continuar ca colaboración. Está previsto as prórrogas. Se é un programa que nos estimamos de valor, e estimámoslo de valor, vámoslo coñecer hoxe con máis detemento, prorróganse. O ano pasado, cando chegamos, prorrogamos o de, por exemplo, Aspas, que era un programa de autonomía persoal, e este, en principio, pois, o valor é notable, reconocido, e os pisos son xustamente para apoio das situacións de emerxencia. O obxectivo de Cáritas Interparroquial non só é axudar as persoas nas súas necesidades máis básicas, senón tamén axudarlles a sair adiante. É por iso que outra das bases do labor do colectivo está na formación. Cada ano a entidade pon en marcha media dúcia de cursos que inclúen prácticas en empresas nas que participan case 200 persoas. As enfermidades raras afectan cada día a máis persoas e por iso é fundamental unha maior investigación e apoio tanto aos afectados como ás súas familias. A ausencia de tratamentos específicos, a falta dunha atención integral multidisciplinar e a escaseza de información son graves atrancos aínda por solventar. Por iso xorden asociacións como a Nasbabi, creada o pasado novembro co propósito de reunir a pacientes, familiares, investigadores e médicos para facilitarlles aos enfermos unha mellor atención sociosanitaria e a vez informalos sobre a súa doenza. Con motivo do Día Internacional das Enfermidades Raras, a Nasbabi organizará unha cea benéfica o vindeiro luns. La finalidad de esta cena solidaria es un poco dar la visibilidad de una nueva asociación que hecha su andadura, aunque ya llevamos trabajando algún tiempo, relativamente hace poco que empezamos a andar por el camino. Se llama Nasbabi Ciliopatías. Es una asociación que pretende tener un punto de referencia y ser un vínculo de conexión entre los afectados por enfermedades raras, los familiares y los investigadores y los especialistas en este tipo de enfermedades. Dende a asociación piden o apoio tanto da administración como a dos medios e que o presidente de Nasbabi cree que este problema non permite máis demora, xa que só en Galicia contanse uns 300.000 afectados. En Galicia hay a día de hoy registradas unas 80.000, 90.000 personas con alguna afectación de enfermedad rara, pero sin embargo ya las proyecciones que nosotros hacemos en cuanto a la estimación de la prevalencia que pueda haber de este tipo de patologías nos acercan a unas 300.000. O sea que habría casi 220.000 personas todavía sin ser diagnosticadas como tal con una enfermedad rara o ultra rara. Por lo tanto, es importante llegar a esa gente porque de esta forma podemos conocer mejor su problemática, podemos orientarles mejor, porque uno de los problemas a los que se enfrentan este tipo de personas es justamente que no saben qué es lo que les pasa. A Nasbabi conta ca colaboración de varias empresas como el Corte Inglés, pero precisa da solidariedade de todos para levar a cabo os seus obxectivos. Por iso, a parte da cea benéfica no Hotel Los Abetos en Santiago, organizará tamén o luns en Ourense unha xornada médico-científica.
A concelleira de Facenda, María Rozas, daba conta os xoves das achegas da oposición que foron incorporadas ao proxecto de orzamentos municipais do 2016. Tras 2 meses de diálogo, decidiron incluir 25 propostas dos 3 grupos da oposición e outras 8 foron aceptadas parcialmente. A maioría das achegas aceptadas foron as do PSOE e as do BNG, e a raíz disto tamén analizábamos as opinións que os orzamentos suscitaban entre os voceiros dos 3 partidos da oposición. Tras un primeiro proxecto de orzamentos, Compostela Aberta recibiu 31 propostas por parte do PSOE, 10 do BNG e 4 chegadas do PP. Unha vez valoradas esas achegas, o grupo de goberno decidiu introducir algunhas aportacións e elaborar un segundo documento que esta mañá era presentado verbalmente aos distintos partidos que conforman a corporación. Son unhas modificacións que inclúen principalmente, en palabras da concelleira de Economía e Facenda, ideas do Bloque e dos socialistas. Das propostas que nos presentaron, 25 son asumidas. Aceptamos propostas de todos os grupos, do Partido Popular, do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. A nosa proposta de orzamento levará achegas aos orzamentos de todos os grupos da oposición. Aínda que sí que é certo que temos máis sintonía coas liñas que nos presentaron tanto o Bloque Nacionalista como o Partido Socialista. Hai unha porcentaxe máis elevada das súas propostas no noso orzamento. Aínda así, Compostela Aberta tamén incluíu algunha proposta do PP, como aumentar a partida para instalacións deportivas. O Goberno decidiu reducir o orzamento nalgúns ámbitos para aportar máis no mantemento de vías públicas e resolución de anegamentos, en cursos de formación e obradoiros, na mellora da sinalética no rural ou en actividades de normalización lingüística. O Executivo de Martiño Noriega, en minoría, precisa apoio para aprobar estas contas. Para María Rozas non tería por que haber problemas cuns orzamentos que considera moi bons. Non me podo imaginar por que nos votarían en contra destes orzamentos. A verdade é que non me podo imaginar, non o entendería, non? Ademais, fixemos un esforzo importante para incluir achegas da oposición. E digo un esforzo importante porque a realidade é que o marco que hai de cambios nun orzamento municipal é moi pequeno. Cando vemos desde fora ou alguén que non coñeza o funcionamento dun orzamento municipal, pensa que 100 millóns de euros hai unha marxe de maniobra grande. A verdade é que non. Nestes orzamentos non aparece consignación ningunha para a nova depuradora de Santiago. Compostela Aberta tamén decidiu reducir as subvencións nominativas nun 30% durante toda a legislatura, potenciando así as subvencións competitivas. En canto ao programa social Santiago Suma posto en marcha polo goberno do PP, o actual executivo aboga por cambiar a súa distribución. Para a semana que ven convócase a Comisión de Facenda, onde se poderá ver se hai acordo previo para sacar adiante estes orzamentos antes de que vayan a pleno. A espera de que o Goberno achegue por escrito os grupos as propostas da oposición incorporadas aos orzamentos, o PP ve insuficiente que o Executivo de Compostela Aberta só aspire a reducir nun 30% as subvencións nominativas en todo o mandato. Tampouco contenta o voceiro popular que só se incorpore unha das súas propostas, a que ten que ver con instalacións deportivas, pero sen dúbida Agustín Hernández ve como un error clamoroso que o Goberno local non inclúa unha partida para a depuradora tal e como pedían todos os grupos. Para unha actuación imprescindible, inaprazable da nosa cidade. Nós creemos que o Goberno non ten toda a información, a depuradora de Santiago, todas as obras de saneamento de Santiago están declaradas de interese xeral, a depuradora de Santiago, a nova depuradora, está incluída nos fondos europeos que rematan no 2020 e nós creemos que por responsabilidade para ter unha posición de forza fronte á Xunta de Galicia e fronte á Administración Central, especialmente agora que pode haber cambios na demandita Administración Central, o Goberno Municipal tiña que ter unha partida específica, concreta e identificada coa nova depuradora de Santiago. Hernández tamén bota en falta unha partida máis alta para intermodal tendo en conta, di, o nivel de compromiso do resto das administracións ca estación do tren. Os populares aínda teñen que sentarse a analizar o documento para decidir cal vai ser o seu voto no pleno de orzamentos, aínda que recoñece o voceiro do PP, por fin o Goberno amosou unha vontade máis negociadora que cas ordenanzas fiscais.
Das 31 propostas presentadas polo PSOE aos orzamentos municipais de 2016, o Goberno de Compostela Aberta aceptou 2 de xeito completo, 7 de xeito parcial e outras serían incorporadas dependendo de achegas doutras administracións, unha cifra que para Paco Reyes non satisface en absoluto as expectativas dos socialistas. Non se satisfai, dende logo, as expectativas ao 100% que tiña o Partido Socialista. Pero iso supoño que a ninguén lle sorprende, non? Sigo estou dicindo que si sumo as que si nos aceptan como tal e as que, bueno, se incorporan, que parece que xa están ou que poderán estar nun futuro ou que por unha cantidade menor, etcétera, etcétera, e non chega un terzo das que nos fixemos, home, unha satisfacción chea, obviamente, non imos ter, non? Reyes amosouse hermético sobre a posición que vai ter o PSOE no pleno de aprobación dos orzamentos, xa que dixo aínda ten que analizar o documento polo miúdo co resto do Grupo Municipal Socialista. Non entanto, o voceiro do PSOE non descarta que exista un acordo parcial e que o resto do presuposto se decida a través de emendas. Reyes volveu insistir na falta de documentación, como informes de tesourería ou urbanismo, sen a que dixo os socialistas non apoiarán as contas. O BNG prefire facer unha valoración prudente dos orzamentos á espera da documentación completa. Os nacionalistas atoparon moi boa disposición por parte do goberno local con respecto ás súas propostas que agarda Rubén Cela se fagan realidade nas contas e que o voceiro do bloque non se fía dos compromisos do Executivo de Martiño Noriega de incorporar boa parte das súas aportacións dependendo de outras achegas ou do remanente de tesourería. E por iso que Cela cree que o proxecto é mellorable. Hai boas sensacións no sentido de que é indiscutible que houve unha vontade de diálogo, que houve unha vontade de incorporar propostas dos grupos de oposición, polo menos no caso do BNG creo que foi así, e creo que ademais os orzamentos melloran sustancialmente que a incorporación de algunhas das nosas propostas. Que o que nos parece o que nos trouxeron a día de hoxe, a primeira vista, insuficiente ou cando menos mellorable, non? Entón, a partir de aí veremos se isto é unha proposta pechada, se ainda hai algunha cuestión que se poida modificar e en función deso, e tendo todas as cifras arriba da mesa e a visión global de conxunto do orzamento, tomaremos unha posición de voto definitiva, non? Das 10 propostas dos nacionalistas, Compostela Aberta incorporou melloras para políticas de emprego, para a creación de bolsas para material escolar e para un plan contra os anegamentos. Non entanto, Rubén Cela non entende que non haxa unha partida para edar e ve insuficiente o plan para reducir as subvencións nominativas. O voceiro do bloque cree que o modelo de negociación foi erróneo, xa que descoñece cales son as propostas que se lle aceptaron os outros partidos. Tamén lle pide ao Executivo que non teña tanta presa por levar as contas ao pleno, podendo chegar a máis acordos ca oposición. O último día da semana, o Pazo de Raxoi volvía a ser o protagonista da xornada por 2 disputas entre o Goberno e o PP. Unha delas conformábana a concelleira do PP, Teresa Gutiérrez, e a edil de Benestar Animal, Noa Morales, por mor do refuxio de animais de bando. E, por outro lado, tamén xurdía a controversia entre Compostela Aberta e o PP debido aos retrasos que seguen acumulando as obras de Vista Alegre. Hai un tempo a concelleira de Benestar Animal daba uns datos erróneos sobre o número de execucións de animais no refuxio de Bando, sobre os que a directora Paloma Aguirre pediu unha rectificación. Este foi, ao parecer, o primeiro capítulo que levou a unha perda de confianza por parte do Goberno, polo que esta mañá foi levada á reunión do padroado da Fundación do Refuxio de Bando, unha proposta para desestimar ese contrato de dirección. Pro PP, Compostela Aberta quere votar á directora por unha cuestión persoal da edil Noa Morales, que anteriormente foi voluntaria no centro. Entendemos que en este caso está habiendo, quizás por la juventud o por la inmadurez de esta persona, una cierta revancha personal. Y nos parece que en este caso sí que el alcalde debería de estar en estas circunstancias no permitiendo que ocurra esto. Nosotros, por nuestra parte, creemos que es una decisión injusta, que la profesionalidad de la directora durante estos 10 años que lleva en el Concello ha quedado máis que demostrada. Unha crítica persoal que sorprendeu a Noa Morales para a concelleira de Benestar Animal non ten razón de ser. Ademais, defendeuse con outra crítica para Teresa Gutiérrez.
Un comentario moi pouco acaído e eu creo que un poquinho sexista, ademais, por parte de Teresa Gutiérrez, non? Bueno, eu creo que unha das cousas que hai que ter en conta é que neste padroado cando se fala e cando se eleva este desestimento de contrato, non hai ninguén que negue que hai razóns para un desestimento de contrato. Vimos de aprobar a posibilidade de pedir unha póliza de crédito, porque Teresa Gutiérrez, con súa edad, se olvidou o ano pasado de incluir nos presupostos de 2015 o convenio nominativo co refuxio de Bando, e houve que ir a pleno a unha modificación. No que si podería haber entendemento é na proposta dun novo modelo de xestión para o refuxio de animais, de maneira que o posto de dirección e o de veterinario non estea ocupado pola mesma persoa. Haberá que ver se Paloma Aguirre, a actual directora, ten finalmente cabida neste plan. A mellor noticia para os veciños de Vistalegre, que xa están cansos das eternas obras no barrio, é que os traballos, segundo o concelleiro de Espazos Cidadáns, se retomarán o vindeiro luns. Trátase dunha actuación moi polémica con continuos atrasos e sobre a que a concelleira do PP, Teresa Gutiérrez, non ve reacción por parte do goberno. Di que o actual edil da área non se informa ben do que pasa cos contratistas e non busca solucións. A marxe dos retrasos, Gutiérrez ve irregularidades na execución da fase 1, xa que houve unha modificación no proxecto que non quedou reflectida no contrato. La fase 1 no responde al proyecto. De hecho, eso lo podéis comprobar cualquiera. Cogéis, como todavía está colgado, bajáis los planos de la fase 1 y os vais a Vistalegre. Y veis que hay una serie de cosas que no coinciden, que se han hecho de otra manera. No me parece mal, porque seguramente que responden a demandas de los vecinos de Vistalegre. Pero eso, todos los gestores sabemos que hay que reflejarlo en un contrato modificado. Unha cuestión que explicaba o propio concelleiro de Espazos Cidadáns, Jorge Duarte. Non vai haber un modificado, vale? Por qué? Porque, de feito, é un proxecto que ten subvención europea e non debemos facer un modificado. O que hai son axustes de alturas, hai axustes de proxecto para adaptarse á construción, e é o que hai. Eu non diría precisamente que o exemplo de tramitación fora o anterior, pero bueno. Sobre a paralización actual das obras, Duarte explicou que había unha zona afectada por fendas, pero que se podía traballar noutras zonas, e por iso instaron a Petrolan Veiga a retomar a actuación. A Xunta de Goberno decidiu esta mesma mañá abrirlle expediente á empresa polo atraso nas obras. E ata aquí chegou o programa por hoxe. Vémonos a seguinte semana con máis asuntos acontecidos na nosa cidade. Moitas grazas por atendernos.